O Partido Popular de Pollo lanzase a batalla electoral do vindeiro ano cun novo lema, Vamos Pollo. O eslogan quere chegar a todas aquelas persoas que queren mudar o goberno municipal da vila. O que lle queremos transmitir a todos os veciños é que o que buscamos é pois ser ese voto útil da maioría dos veciños que o que queren é que despois de 27 anos gobernando os mesmos o noso concello, pois busquen pois unha alternativa e en eso consideramos que somos a única alternativa posible. Nos entendemos que as verdadeiras eleccións que vamos a ter dentro de 6 meses no noso concello vai a ser en este caso, un todos contra Ángel Moldes. O candidato popular sinala que só a súa maioría absoluta pode quitar a alcaldía ao BNG e ao PSOE. Logo, só hai dúas opcións, é dicir, ou nos gobernan 3 alcaldes introducidos en 2 partidos, ou, por outro lado, nos goberna pois un único partido, que sería o Partido Popular, un único candidato, que sería Ángel Moldes, con un único equipo. Esas son as dúas alternativas as que teñen que ter claro que van a poder optar os veciños de Pollo. E a partir de aí, pois que eso, que libremente decidan por quen queren apostar e polo que queren apostar. Segundo Ángel Moldes, co seu programa quere dar un xiro á situación do Concello de Pollo. O que é un tripartito, xa saben o que é, porque o estamos vivindo, é dicir, incremento de deuda, condenas do Tribunal Superior de Justicia de Galicia que nos din que lle queríamos cobrar uns impostos aos veciños e que estábamos, en este caso, faltando o seu dereito de todos os veciños de Pollo, incremento dos impostos, como foi o caso das viñetas dos vehículos, incremento da deuda facendo que o noso concello sexa o concello de toda a provincia de Pontevedra e o terceiro en toda Galicia con máis débeda e os impostos máis caros de Galicia. A frase Vamos Pollo consta de 9 letras, precisamente os 9 concelleiros que necesita o Partido Popular para conseguir a maioría absoluta. Será a veciñanza de Pollo a que decida quen quere gobernalos dentro de 6 meses, nas eleccións do vindeiro 28 de maio.